Membros do equipo de reconstrucción de accidentes da Garda Civil de Tráfico desprazados dende Madrid realizaron esta mañá a reconstrucción do accidente ocorrido en maio pasado na estrada C305, no límite entre os concellos da Pobra do Caramiñal e Ribeira. No sinistro perderon a vida dous mozos que eran parella, Abraham Muñiz e Sara Lampón. O seu vehículo bateu de fronte contra outro turismo, cuxa condutora resultou ferida, dando positivo ademais en alcohol e sustancias psicotrópicas. A familia da parella falecida presentouse como acusación contra a condutora do outro vehículo implicado no accidente, por 2 delitos de homicidio e outro de conducción temeraria e conducir baixo os efectos do alcohol e as drogas. Despois do seu paso polo xulgado e tras prestar declaración quedou en liberdade con cargos, unha decisión a do xuíz instrutor que non resultou do agrado dos familiares dos dous mozos, que recurriron. Coa reconstrucción de hoxe, Tráfico trata de reproducir coa maior exactitude posible o acontecido ese día e poder incluir todos os datos no expediente que está en fase de instrucción.